Chema Nalla son eu, son un rapaz dos Castros, nun barrio da Coruña. O 20 de decembro enfrontome a un xuízo onde a Fiscalía me pide ata 4 anos e medio de prisión e 4.000 euros de responsabilidade civil por uns feitos que non cometín. O que se me acusa é de agredir a varios antidisturbios nunha manifestación contra o desaloxo dun centro social. Era unha etapa de exames, non? Eu estaba estudando aquelas ciencias políticas e nada, recordo que me chegou por redes sociais que estaban desaloxando o centro social do Escarnio, ao que eu fora como usuario en diferentes ocasións, entonces animeime a ir á concentración para denunciar que non estábamos de acordo con que se desaloxara un edificio que tiña un uso social e aberto para deixalo vacío e sin que lle dera ningún uso. A manifestación arrincou un poquinho máis tarde da hora prevista, subimos dirección Praza de Cervantes e ali, cando a concentración estaba baixando para o Preguntoiro, unha carga policial bastante forte, eu lembro escoitar disparos de pelotas de goma e decidín correr. Entonces corrín, a xente toda foi para un lado, eu fui para outro e lembrome de ver a un antidisturbio que estaba baixando el da furgoneta, que non tiña ni siquiera o que era o casco baixado. Entón, el debeu estar así sorprendido, nervioso, vimo correr e golpeoume. Entón, eu caín, no momento que caigo xa non lembro moito máis, lembro xa despertarme na furgoneta, como me insultaban, decíame, oye, non sei que, para de finxir, non sei que, sabes? Aún vai ser peor cando tengamos a comisaría, tal, intimidación, aí houve xa intimidación. Lembrome que eu pedía repetidas veces se me podían levar a unha ambulancia, se podía ir a un centro de saúde, se negaban, ao final terminaron levándome nun coche patrulla, non nunha ambulancia, hasta a comisaría. Ali na comisaría me fixeron esperar un ratiño máis, incluso, negaronme agua, tiven que insistir para a quemadera, me levaron para o hospital. No hospital presionaron a médica para que non me quedara ali ingresado, dicindo que estaba tirando cócteles molotov, que era un rapaz moi peligroso. E eu lembro aí pensar que quería tranquilizar a xente que estaba fora, non sabía o que lle podía chegar, porque en todo momento insistían de que se creaba un ambiente onde eu podría estar moi mal ferido, moi mal, e eu quería desmentir e transmitir tranquilidade, porque eu dentro do que pasaba estaba máis ou menos tranquilo, estaba agobiado porque se me negaba a atención e tiña medo que me pudiera pasar algo, pero estaba tranquilo porque sabía que eu non fixera nada. Pero eles me presionaron, me dixeron, se queres avisar a alguén non podes quedarte aquí, sabes, tens que marcharte. Entón eu decidí ir á comisaría para poder chamei a miña abogada, chamei a unhas amizades daquelas, e nada, aí xa estive máis tranquilo. A min do que se me acusa é de intentar agredir a varios antidisturbios empregando un pau, unha bandeira, que de feito nas fotos dese día, onde se ve na praza, se ve que non tiña ninguna bandeira ao meu lado. Despois a bandeira rompeu e eu coa bandeira rota como que intentei ensartar a outro antidisturbio. Entón, que entre eles, non sei se aparece un terceiro aquí, me reduciron. Eles admiten que me golpearon na cabeza, ou eles din que utilizaron a mínima forza indispensable, e o certo é que eso non sucedeu en ningún momento. Eu daquelas pesaba 7 kilos menos que agora, máis ou menos, e era un rapaz de 19 anos, non tiña ningún tipo de experiencia en loita ou para nada para poder reducir a varios antidisturbios. Ese relato que construen eles é algo falso, que se fai para intentar encubrir as malas prácticas que tiveron comigo. Eles me negaron asistencia, me esposaron inconsciente, me arrastraron pola praza inconsciente, me intimidaron, me insultaron, me vexaron, me fixeron dormir en comisaría nunha celda que estaba en mal estado, sucia. Houve moitas cousas que eles intentan encubrir con eso. Eso é algo grave desde o punto de vista. Non se pode normalizar unha montaxe policial como estrategia para ocultar errores da policía. Non podemos construir un Estado democrático realmente se permitimos que eso pase. E despois tamén penso que todo isto é unha forma como de poñerte en cuestión para que deixes así de mobilizarte e teñas un certo reparo a hora de acudir a unha manifestación ou a hora de ir a unha charla nun centro social ou calquera actividade que se salga un pouco da norma preestablecida polos poderes económicos ou polos poderes políticos e mediáticos do momento, vale. A pesar da espectacularidade que envolveron o caso e falaban, de xente chegada de diversos puntos do Estado, de fora do Estado, para realizar actos de violencia callejera
En Santiago, eles demostraron ese xuicio que non tiñan nada, que non había indicios, que non había probas para que eso seguira o seu curso, non? Comigo forzaron un pouco máis a maquinaria e admitiron a trámite iso. Por qué? Pois un pouco porque eu denunciei o que aconteceu ese día en Santiago. Eu penso que o que se fai con isto, non? Con todo o trámite cando se xulgou a fase de instrucción e se dicta o auto de transformación para que vaya a xuízo, o que se fai é, se ven a miña denuncia, nun primeiro momento se admite a trámite, a fase de instrucción, iso é xa porque hai algo, senón non o farían, e máis cando son funcionarios. O sea, o que eu decía tiña unha certa razón, unhas certas bases para poder ser certo. E eles o que fan é, no ese momento que se dicta a auto de transformación, os policías salen fora da ecuación e tamén salen fora as outras 14 persoas, non? Que estaban imputadas xunto a min. Entonces, a mí se me mete na tesitura de poder recurrir iso. Eu podería ter recurrido iso. Pero entón, que podría pasar? Que a Fiscalía recurra o das outras 14 persoas. Entón, se podría convertir eso nunha macrocausa e como tampouco podemos confiar en que se fora a dar aí un resultado certo, ecuánime e proporcional ou co que xa ali sucedeu, pois o mellor é deixalo pasar, non? Deixalo pasar e eu afrontar o xuízo, que penso que vou sair absolto, porque estou convencido de que non fixe nada ilegal, e que as outras persoas podan estar tranquilas e podan xa olvidarse deso, dese mal trago, cando a parte non fixeron nada. Si que tes algo encima de ti, como unha lousa, que sí que che incapacita en certa forma a pensar no futuro, non? Sí que podes pensar, pois que pasará o día 20 de decembro? Se me condenan a 3 anos e se teño que cumplir 1 ano e medio deses 3 anos, pois cortas a túa vida, en parte. Tería que entrar en prisión, tería que cambiar a miña rutina totalmente, que supoño que afrontaría, eu penso que afrontaría, e se afronto é grazas a toda a xente que me apoiou, toda a xente que me fixo chegar o seu cariño, que todo eso foi o que me serviu tamén para enfocalo dunha forma positiva e pensar que non vai a suceder nada, que teño a razón da miña parte e quero confiar niso. Foi un proceso de dolor ao principio, por sobre todo ver sufrir a túa familia, é complicado ver como hai medios de comunicación que terxiversan a túa vida, que din cousas que son falsas, que non podes tampouco, non tes medios para rebatilas. Do día 20 de decembro o que espero é quitarme unha carga que teño na miña espalda e poder disfrutar da miña vida, poder facer todo con normalidade e xa olvidalo, olvidar o malo e sí que recordar o positivo que tamén tivo ese proceso e nada, celebralo ca xente que me apoiou, que me coidou e que estivo sempre aí para tenderme unha man.